Bueno, hola, que tal? Eu son Patricia García, son xornalista e son influencer e creadora de contido. Os meus inicios nas redes están vinculados ao mundo da moda, ainda que despois foi derivando. E nada, contáronme que estabades facendo un traballo sobre Gurriarán enfocado ao mundo das redes sociais, entón veño aquí a ver se vos podo botar unha man ou axudar a facer contidos. Que coñecemento tendes? Que uso facedes das redes sociais? Para cotillar. Para cotillar. Instagram para cotillar. É o que che vai dicir toda a xente. O que publico eu, pouco. Cando gana o Madrid. Vale, e vos pensades que pode ser ou imaginades vos as redes sociais como algo que poda servir para o voso traballo, para o voso futuro? Sí. Bueno, pero non falo en plan Ibai, sabedes? O sea, non me refiro a... Pero refiérome para darte a conocer. Eso. As redes sociais son un sitio super importante para darnos a coñecer. De feito, eu moitos dos meus traballos, ou polo que estou aquí, por todo ese traballo que fixen pues, no mundo das redes sociais. Entón, en que punto estades vos? Ahora mismo. No de ter as fotos é o que máis ou menos poñeríamos, pero sin saber como. Non sabes? Claro, unha boa forma de empezar é facendo primeiro como un brief mental, é dicir, un esquema. Vamos pensar que vamos contar nesa conta, non? Como vamos centrar. Tamén que tono llevamos a dar, é dicir, como queremos que sea a forma na que nos expresemos nesa conta, como vamos contar toda esa información sobre Gurriarán. Entendo que buscaremos un punto un pouco máis lúdico, non? Porque, ao final, nas redes sociais, como se expresa a xente, non? Pois dunha forma un pouco máis cercana, non? Entón, habería que ver un pouco como queredes contar, e despois vemos en que formatos o contamos e que ideas vamos a contar de. Escollimos Instagram porque ten diferentes plataformas, ten reels, ten historias, ten publicacións, podenos dar xogo a diferentes tipos de contido. Entonces, para este proxecto de Gurriarán que vamos a contar en Instagram, o ideal sería facer esa búsqueda de inspiración, de que contas podemos inspirarnos para ver como contan a información para nós facer ese tipo de contidos similares, pero con noso propio estilo. Digo, eu pode ser unha boa conta. Por qué? Porque é unha forma de contar lúdico, pero ao mesmo tempo dando información. Básicamente, Instagram é un monstro que quere que estemos aí todas as horas da nosa vida. Que compremos aí, que fagamos amigos aí, que estemos aí. Pero todo isto é bo que o sepades para que collades a parte boa e dediquedes tempo e cariño aos vosos contidos sobre Gurriarán para que chega máis xente. Porque, ademais, sempre podemos ser unha sorpresa. Imaginades vos? Hoxe imos ler un poema de Gurriarán. A experiencia con Patricia bastante ben. Nunca conocen un influencer, logo, de bastantes seguidores en Instagram. Explicounos como deberíamos subir o contenido que estábamos recadando de Florencia, a explicarnos como levar o calendario de subida de información. Bueno, aquí temos unha libreta imprescindible e vamos facer o noso calendario de ideas. A nosa lista non da compras, senón de contidos, non? Por exemplo, se vamos a poñer 3 vídeos a semana, imaginadevos, un pode ser datos biográficos curiosos, outro pode ser lectura de algún poema e outro, pois, outra vez, cousas curiosas ou outra cousa que se vos ocurre ou Gurriarán no mundo. Por Córdoba de Valdeorras non anda a Santa Compaña, porque o bombiño escorrenta temos trasnos e fantasmas. Olha, a ver, que alguén lea el outro. Rosalía de Castro. Non lle poñades chatas á obra, na mentras non se remata. O que pense que vai mal, que traballe nela. Hai sitio para todos, en castelán. Que vos gusta?
Sí, tamén. Está guai, non? Está moi ben pintado. Sí, o qué? Pois está ben. Leva traballo isto. Pero mira, ali que pon, non lle poñades chatas a obra na mentras non se remata. O que pense que vai mal, que traballe nela, que hai sitio para todos, porque a veces aí que criticanme. E dicen, isto está che salindo mal, aquilo que che dá... o que dice Castelao. O primeiro que nos impresionou de Anxo foi o mural que estaba facendo na súa casa. Bueno, a ver, primeiro voume presentar. Eu son Anxo Baranga. Vivo en Barcelona, pero nacín aquí en Córgomo. E desde fai tempo, desde que descubrín a Florencio, deume por empezar a pintar na parede os partes dos escritores e todos aqueles artistas galegos que eu considero que son importantes para a cultura galega e poñelos na parede, na parte de arriba, digamos que son os mediáticos, os máis coñecidos. Na fachada estaban pintadas os retratos de moitos escritores galegos, como Rosalía, Florencio, estaba tamén Castelao, sabes? E na parte de abaixo, montando a base de toda a cultura galega, son a aldea, o meu povo. E aquí aparecen o meu pai, os que era gaiteiro, a xente que aquí fai cousas na aldea, en Córgomo, que fain cousas e que, según o meu parecer, merecen a pena. E son tan importantes como os de arriba, como pode ser Castelao, Rosalía ou Celso Emilio. A obra de Anxo pareceume bastante ben, bonita, porque ten que costar pintar sobre unha fachada que non é plana de todo, e estaba bastante ben. Sabedes que eu, a pesar de que Florencio naceu en Córgomo, eu non tiña nin idea que existía? Non tiña, pero igual que vos o millor, nada. Non oíra falar nunca de Florencio. Na miña vida. Un día estaba facendo unha exposición de pintura en Santiago de Compostela. E paseando por Rúa Nova en Santiago atópome con Sargadelos, a Galería Sargadelos. E había un libro de Ricardo Gurriarán que facía unha biografía dun poeta que se chama Florencio Delgado Gurriarán, vida e obra dun poeta galeguista e republicano Valdiorrés. Eu cando vixo, Valdiorrés? Pero de que Valdiorrés? Pero do barco, da rúa, de onde será? Fui mirar o libro a ver de onde era ese Valdiorrés. De Córgomo! Era de aquí. Anxo falounos sobre a súa historia un pouco de cando coñecera a Florencio, que non coñeceu cando era pequeno, porque nadie contar nada del. Coñeceuno cando tiña máis ou menos 40 anos, e vira que nun libro aparecía que Florencio era daquela zona. Pero como é posible, nin o meu pai, nin a miña nai, ninguén en Córgomo, nin en Valdiorras, nin na escola, en ningún sitio, nin no instituto, ninguén me falar de que había un poeta de Córgomo, nacido aquí en Córgomo. Ninguén. Que estuvera que escapar por culpa da guerra, que tuvera... Bueno, eu collín un cabreo co mundo inteiro, con todos, e dicir, como é posible? Pois isto non pode quedar así. Hai que buscar a maneira de coller a este poeta e dalo a coñecer. E a partir de aí, en Barcelona, xúntome cun grupo de teatro, bueno, eu tiña ali un grupo de teatro que son os Furafollas, agrupación teatral, que dedicámonos a facer teatro en galego. E digolles, hai un poeta que é de Córgomo, que pasa isto, e que temos que reivindicalo desde o grupo de teatro. Me dixeron eles, espérate. Por que te interesache en Florencio? Por mala hostia que me entrou, perdón, ahora dixen unha cousa que me non... Cando se enterou de que era da mesma vila que el, que se cabreou, e que por el que tiña que saber dese home. Enfadeime moitísimo, porque tú sabes que ter aquí na aldea ter un poeta recoñecido de unha calidade excelente e que pasou as que pasou, e o que pode significar para a comarca, eso, é que ninguén se explique de que existe. Pois dixo, isto non pode ser. Foi simplemente por ganas de que as cousas miñas sean coñecidas. Para min Florencio é, aunque non é da familia, é da miña aldea. E digo, joder, isto hai que recuperalo. E por eso me puxen a tope con el, a tope. E eso de contaminar ao resto da comarca, para que empecen e despois, cando empiecen a pintar todas estas cousas que iba como diluíndose de Florencio, en que sempre estaba presente, e iba montando performance aquí ou performance en Barcelona. E cando sale aquí un grupo de xente nova para recuperar, eu alegreime, e isto despois a Débora, e toda unha cantidad de xente que saliu con eles, que foron os que consiguen que lle den as letras galegas. A mí é que me parece, sabes, ahora,
volver a recuperar o poeta con todos os honores dándolle as letras galegas, e a min pareceme que é pechar o círculo perfecto, é maravilloso, maravilloso. El empezou a investigar e quixo que toda a xente coñecera sobre el.